O Concello de Ribeira saca a licitación o desbroce de marxes e a apertura de cunetas ao longo de 87 km de camiños públicos. O Concello de Ribeira ven de licitar os traballos de desbroce de marxes e a apertura de cunetas nos camiños públicos das nove parroquias do termo municipal. Logo de sufrir constantes avarías na maquinaria municipal, o Concello decidiu iniciar este concurso público que ten un prezo de licitación de 60.452 euros, IVA incluído. O prazo de execución do contrato é de dous meses e o de presentación de ofertas expira o vindeiro sábado 8 de xullo. Os traballos a realizar habrán en unha longitude total de 87.650 metros, incluindo o desbroce e limpeza de marxes de camiños e a apertura de cunetas.